vila medieval, bueno, pelo menos de corte medieval, que se chama Vilanova dos Infantes, que está na provincia de Ourense. E esta vila caracterízase por conservar bastante música así do ámbito tradicional. Ten unha serie de alalás moi lindos, unha danza, non sei exactamente se sigue bailando no mes de setembro. E, bueno, son músicas que a mí gustan moito e, aparte, gustan moito tamén esta vila en concreto. Non sei se coñecedes a lenda da Virxe do Cristal. A Virxe do Cristal tamén pertence a esta vila, o santuario que está ali perto, entre Vilanova dos Infantes e Celanova. E un destes alalás fala da Virxe do Cristal. Alleluia.